alcaldía, e aprobación para que as declaracións sexan inscritas no prazo de un mes nos correspondentes registros que terán carácter público, e aprobar a publicación das declaracións no portal de transparencia que serán actualizadas no primeiro trimestre de... Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira agenda, Luisa. Bueno, boa tarde, noite a todos e a todas. Como ben contou o concelleiro, presentar a declaración de bens e actividades tanto cando se toma posesión como cando se cesa, pois non é nada novo, é algo que ademais de vir recollido na propia reguladora do réxime local, veñen tamén no regulamento de organización e funcionamento, o réxime xurídico das entidades locais, incluso de transparencia. E xa o viñamos facendo habitualmente, pero sin cumplir esa exigencia que solventamos hoxe, traendo a aprobación destes modelos a pleno. Como dixen, esta obriga xa viñamos cumplindo, pero non cumpríamos a exigencia de que os modelos nos que se presentan estuveran aprobados polo pleno. Moi ben, moitas gracias. Polo BNG. Boa tarde a todos e a todas. Como decía ben Luisa e o concelleiro da área, é algo que xa viñamos asinando, co cual anunciamos o noso voto favorable. Gracias. Polo Grupo Popular. Boas tardes a todos e a todas. Anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, Javier. Sí, nada, solamente informar de que as declaracións que xa están publicadas no portal de transparencia agora xa son válidas e solamente isto se aplicará no momento que se faga a actualización de algunha delas ou que se incorpore unhas novas declaracións. Moi ben, moitas gracias. Se non hai segunda quenda, procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, proposta de resolución de alegacións a remisión ao Consello Consultivo de Galicia do expediente de resolución do contrato do Servicio de Axuda no Fogar. Uxía. Ola, boa tarde a todos e a todas. Ben, pois como fixemos o 6/11 en acordo no noso plenario, iniciouse un expediente de resolución do contrato do Servicio de Axuda no Fogar do noso Concello de Ames, que é prestado agora mesmo pola empresa Os Ventos, Innovación e Servicios. O motivo do inicio do expediente foi por numerosos incumprimentos por parte da empresa contratista. Dase traslado do expediente da resolución á contratista que ten para elo un trámite de 10 días naturais, os cales a empresa presenta un escrito con diferentes alegacións. Estas alegacións foron informadas desfavorablemente pola responsable nosa do Concello do contrato e aparte polo informe de secretaría e informe de intervención que son favorables para que se proceda coa resolución, que se siga coa resolución do contrato. Ben, por todo isto, o que trae a pleno o Concello de Ames será sen quórum especial e a adopción de unhos acordos. O primeiro sería propoñer a desestimación das alegacións que se presentan por parte do contratista. En segundo lugar, propoñer ao Consello Consultivo de Galicia a que sea elo a resolución do contrato, incautación da perda da garantía definitiva do importe que se presentou de 132.337,08 euros. Ao cuarto que se propón sería producirse alegacións por parte da empresa contratista facer o remite ao Consello Consultivo de Galicia, suspender o prazo para resolver ata obter un informe de tal Consello e o sexto sería ordenar á empresa licitadora neste momento a que siga coa prestación do servicio hasta non figurar con un contrato asinado novo a partir do 1/4/2025. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Bueno, como nos acaba de explicar a concelleira, como todos e todas recordamos, no pasado pleno do mes de outubro do ano pasado, acordamos precisamente o inicio
do expediente de resolución do contrato de servicio de axuda no fogar por diversos incumprimentos por parte do contratista, incumprimentos que algúns eran moi graves e afectaban ao servicio e, lóxicamente, as partes máis débiles deste servicio, que son tanto os usuarios e as usuarias como as propias traballadoras do servicio. Incumprimentos que, como vimos, estaban perfectamente documentados pola técnica do servicio e, como era de supoñer, e ademais é un dereito que teñen, pois a empresa presentou en tempo e forma 8 alegacións referentes a por que non presentan a relación mensual do personal escrito ao contrato, o incumprimento do contido do proxecto técnico, a non realización da enquisa de satisfacción recollida nos pregos, ao incumprimento da prestación de axudas técnicas, queixas referidas sobre a prestación de servicios adicionais, concretamente de podoloxía, ou no cumprimento dos planes de formación recollidos nos propios pregos, e así seguiríamos falando de diversos incumprimentos e eles alegaron, lóxicamente, alegacións que contan, como dixo a concelleira, co informe pertinente de desestimación por parte da técnica do servicio e, ademais, teñen o informe favorable das habilitadas do Concello, polo que o noso voto é favorable igual que da anterior vez, non antes, sin pedirlles a máxima celeridade, que, como xa advertimos no anterior pleno, voltamos a confirmar na comisión informativa, aínda que os prazos son os que son, deberías haber buscado outro tipo de solución ou intentar modificar estes prazos, xa que se dá o paradoxo de que se rescinde o contrato a unha empresa que precisamente se fai por unha mala execución, cando ao mesmo tempo se lle exixe que siga prestando o servicio. E se antes a relación e a calidade do servicio era mala, pois agora non queremos nin saber como pode ser. E se isto non fora suficiente, pois entre os prazos de alegacións, voltar a traelas ao pleno, esperar o ditamen do Consello Consultivo, como a resolución non é firme, tampouco se lle pode impoñer penalidade e, polo tanto, poden seguir presentándose a licitación no noso Concello. Consecuencia de todo isto? Pois, como non teñen prohibición de presentarse e o servicio está en licitación, pois a empresa volta a presentarse e, lóxicamente, con todo o dereito. Polo tanto, esperamos, polo ben dos usuarios e usuarias do servicio, incluso das propias traballadoras, que isto se resolva canto antes e da forma máis satisfactoria para todos e todas. Moi ben, moitas gracias. Hola, bo día a todos e a todas. Anunciamos o voto favorable á cuestión. Só indicar que no pleno anterior se dixo por parte do señor alcalde que se enviou unha notificación telemática ás traballadoras e que non abriron, que igual tiñan que aprender a abrilas. E temos constante que se enviou notificación o 11 de decembro á alcaldía por parte das traballadoras. E adivinen, tampouco se abriu. Entón, igual ten que aprender a abrir as notificacións telemáticas ao señor alcalde. Obrigado. Moi ben, moitas gracias polo Grupo Popular. Sí, gracias. Boas tardes. Ben, estamos a falar dun incumprimento que se considera ou se cataloga como esencial e, polo tanto, aprobamos efectivamente no pleno de outubro a resolución do contrato. Esta resolución, ten un procedimento, dentro deste procedimento está a concesión de alegacións á empresa concesionaria que fixo a oposición, en tanto en cuanto hai unha oposición ten que haber unha proposta de resolución, que é o que estamos hoxe a debatir. A proposta de resolución desestimatoria está motivada tanto polo técnico do propio servicio como pola secretaria no sentido desestimatorio. E, este procedimento ten unha serie de cuestións legais que veñen recollidas na lei, como a incautación das garantías, porque é un incumprimento da empresa, que se continúe co servicio en tanto en cuanto non haxe unha nova licitación, e que, al haber oposición, ten que ir a cuestión ao Consello Consultivo de Galicia para que faga o preceptivo informe. Entón, en tanto en cuanto estamos a falar dun procedimento legal, temos que anunciar o noso voto a favor. Non máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Uxía. Decirlle ás familias e usuarios do servicio que estamos traballando arreo no tema que canto antes se poida cambiar a licitación, que é o noso traballo diario e a nosa forza sobre ele. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Alguén? Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que é a aprobación inicial de modificación do regulamento da rede municipal de comedores escolares, Bos días escola e tardes divertidas. Ten a palabra a concelleira, Carmen Porto.
Boa noite a todos e a todas. Efectivamente, traese a modificación do regulamento da Rede Municipal de Comedores Escolares. Bos días, cole, tardes divertidas do Concello de Ames. Unha modificación dialogada, como saben, recollendo as propostas de toda a comunidade educativa e grupos políticos ao longo de 6 xuntanzas. Como poden ver no documento, fanse modificacións en todo o texto, en concreto en 27 artigos e tamén nos anexos. Os aspectos máis importantes desta modificación consisten en que os servizos de conciliación sexan iso, servizos por e para a conciliación da vida laboral e familiar, así como priorizar que estes sexan para os empadroados no Concello de Ames. Como saben, pois sempre o dicimos todos os grupos políticos no pleno, Ames é un concello de servizos e para facer estes sostibles vímonos na obriga de tomar decisións. Por unha banda, modificar a ordenanza municipal e, por outra, o regulamento, que é o que hoxe imos a votar. Os servizos de conciliación son o buque insignia do noso Concello. A súa calidade fan un dos factores determinantes no crecemento demográfico deste municipio, que dende o ano 2000 dobrou a súa poboación e a día de hoxe ten a media de idade máis baixa de Galicia. Por este motivo, queremos preservalo e facelo sostible. Dende a posta en marcha do servizo nunca se realizou unha modificación de tal envergadura. O que aquí hoxe estamos a votar é a actualización aos tempos e realidades actuais dun documento que regula un dos servizos máis importantes e amplos deste municipio. Unha actualización que non é sinxela, nin moito menos, pero que traemos por conciencia e responsabilidade política. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Bueno, modificación do regulamento na que se levaba traballando bastante tempo, como dice a concelleira. Lembramos que ao principio estableceron varias mesas de traballo coa comunidade educativa e tras varias xuntanzas se produxo unha interrupción unilateral por parte do Concello desas mesas de traballo e despois se produxo unha presentación deste borrador que sometemos a votación no Consello Sectorial celebrado en decembro, no que non se chegou a un consenso, polo tanto, non tivo a aprobación por parte da comunidade educativa. Comunidade educativa que dixo non o borrador presentado e que hoxe traemos igualmente a este pleno, vulnerando así o acordo que se tiña de consensuar temas de especial interese, como pode ser este regulamento da Rede Municipal de Comedores Escolares, bos días, cole, e tardes divertidas do noso Concello. Polo tanto, a parte de que se vulnerou ese acordo que se tiña de consensuar, a verdade é que se lle quita o sentido á existencia do propio Consello. Consello que, ademais, lembremos, se estaba a convocar de xeito irregular, xa que non se convocaba a totalidade dos membros que veñen recollidos no propio regulamento. Hai que recordar que 4 AMPAs votaron en contra e ningunha delas votou a favor. Polo tanto, e sendo consecuentes co que sempre defendín e defendemos desde Espazo Común, que é o diálogo, o consenso e a participación, e dado que ese consenso non se deu acadado ca comunidade educativa, o noso voto vai ser desfavorable á aprobación desta modificación do regulamento. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Carlos. Imos coincidir en que esta prestación de servizos ao final é o que fai o noso Concello grande, non? Porque, como ben sabemos, todas e todos, o Concello de Ames podemos presumir, como decía a concelleira, de ser o municipio coa poboación máis moza. E isto é posible gracias ás circunstancias que se deron. Unha delas, posiblemente, ter un parque de vivendas no seu momento asequível, agora non, e, sen dúbida, tal como se demostrou estes últimos anos, unha oferta de servicios sociais que fan que a conciliación das familias abesáns sexa unha envexa de outras localidades, facendo que o noso Concello sexa atractivo para as familias máis novas que queren construir a súa vida aquí. Un servizo de conciliación que este goberno aproveitou para sacar peito cando foi premiado a nivel estatal e se presumía do seu bo funcionamento. A pregunta que nos podemos facer hoxe aquí é por que se quere reducir en prestacións un servizo que funciona tan ben, do que se presumiu tanto e de pasado un tempo demostra ter un atractivo inmenso para as familias que se instalen no noso Concello. Porque hai que recordar que o regulamento anterior foi aprobado por unanimidade. O regulamento anterior foi consensuado, como decía a compañera Espazo Común, coa comunidade educativa
E o regulamento anterior foi aprobado relativamente hai nada e non tiña case nada de vida. Finalizamos o pasado ano subindo as tazas do servizo comedor e comezamos este 2025 recortando os servizos. Isto non o digo eu, isto dixeron as AMPAs, e cito unha das nais, que o trasladou así, pagamos máis por menos servizos. O novo regulamento dos servizos municipais de comedores escolares supón, desde o noso punto de vista, un recorte nos dereitos e na calidad de servizos ofrecidos ás familias e o abonado respecto ao anterior. Esta proposta establece restriccións significativas para os usuarios e usuarias ocasionais, e dificultando o acceso á familia que necesiten estes servizos, ou mesmo familias que non estaban censadas aquí, proposta que finalmente non prosperou por ir en contra da legislación, como xa avisáramos. E tampouco garante unha atención individualizada suficiente para os nenos e nenas con necesidades especiais ou con problemas de saúde ou discapacidade. Un novo regulamento que xa non afecta só as crianzas, tamén afecta ás traballadoras e traballadores, e traio aquí unhas reivindicacións que a nós nos trasladaron e que tamén comentaran no seu día. A igual que as nais e pais, o monitorado pide blindar a ratio de unha monitora por 15 crianzas. É certo que ata agora no regulamento anterior este non estaba igual, mas é certo tamén que nunca se superou esta ratio, entendendo que é fundamental para o benestar dos pequenos e o bo desenvolvemento do traballo das monitoras. Neste momento, a situación, e cito textualmente a unha das monitoras, é unha loucura. Os casos de crianzas con problemas de TDAH estánse agravando, polo que se necesita asegurar esa ratio e reforzar o monitorado. E a diferenza das aulas, os comedores son espazos nos que o control das crianzas é máis complicado, polo que os casos de bullying non só aparecen no patio, tamén aparecen dentro dos comedores. E ante todo isto, entendendo que as realidades é certo que poden cambiar, pero non mudaron moito, adiantamos o noso voto en contra a este novo regulamento. Moitas gracias polo Grupo Popular. Oliva. Pois noides outra vez. O regulamento que hoxe se trae a aprobación encaixaría perfectamente nun concello no que gobernase o Partido Popular, porque de todos coñecido que o máis importante para o Partido Popular son as familias. Só con nombrar o bono Concilia Familia, que forma parte das medidas de apoio ás nais e pais que ten en marcha a Xunta de Galicia, a gratuidade das escolas infantís de 0 a 3 anos, as casas niño, as casas do maior ou a tarxeta benvida, facémonos unha idea. Este regulamento segue a mesma liña e aposta pola conciliación das familias. O primeiro e o máis importante deste regulamento é que parte do consenso da comunidade educativa. Leváronse a cabo, como dixo a concelleira, varias xuntanzas de traballo entre representantes das familias, direccións dos centros educativos, técnicos do concello e partidos políticos. Nestas xuntanzas traballouse facendo achegas, debaténdose e recollendo por partes dos técnicos todas aqueles achegas que eran viables. Incluso, despois do último Consello Escolar e durante o trámite de exposición pública, houve achegas de usuarios que foron recollidos no texto que traemos hoxe aquí. Concretamente, foron 9 achegas e están incluídas todas menos unha. A que non está incluída é porque non resulta viable según o informe da Técnica de Educación. Este regulamento vai a permitir ás familias de Ames poder seguir conciliando, facilitando o Concello que os amesáns consigan un equilibrio entre a vida familiar e laboral, axudando así a cubrir todas as súas necesidades. Os servizos de conciliación dos que tanto presumimos calquera dos que estamos aquí e de los que nos sentimos tan orgullosos deben estar dirixidos para aquelas familias que precisen conciliar. É un servicio de conciliación, non unha forma de ampliar o horario que os menores están fora do fogar. En segundo lugar, este regulamento vai permitir que os servicios de conciliación teñan futuro. É moi doado decir que os servicios de conciliación poden ser universales, que poderían facer uso deles aquelas persoas, tanto os que precisen conciliar como os que non. Pero todos os que estamos hoxe sentados aquí somos todos coñecedores da situación real do servicio, pero alá cada un co seu discurso. O Partido Popular quere que os servicios de conciliación perduren no tempo, porque os políticos estamos aquí de paso, pero as familias de Ames seguirán disfrutando dos servicios de conciliación durante moito tempo, gracias a este regulamento. Moitas gracias. Moitas gracias, Carmen. Sí, primeiramente dicirlle a Espazo Común que no último Consello, efectivamente, como dice, someteu a votación, pero que non estaba representada toda a comunidade educativa e, polo tanto, non era válido. Por outra banda, vostede creo que non veu a metade das reunións deste regulamento. De todos os xeitos ten as actas aí para ver e ver todo o que se foi recollendo ao longo destas xuntanzas
e as aportacións que están aí no texto. Ao Bloque Nacionalista Galego dígolle que o déficit despois de tantos anos ven derivado dunha mala xestión pola súa parte e, polo tanto, encontrámonos hoxe aquí debatendo este punto. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno, Luisa. Nada, simplemente comentarlle á concelleira que efectivamente non puiden vir a moitas das xuntanzas porque traballo e como teño que traballar para vivir e na miña casa pois teñen a mala costumbre de querer comer todos os días, pois non me queda outro remedio, co cual moitas veces estou imposibilitada a acudir a todas aquelas xuntanzas as que se me convoca por parte do Concello. Eso por unha banda. Por outra, precisamente teño as actas e sí que asistín ao último Consello Escolar, no que a comunidade educativa se pronunciou e se pronunciou de forma desfavorable. 4 AMPAs votaron en contra da modificación do regulamento e ningunha das outras votou a favor. Por lo tanto, sería unha solución dialogada, que non lle quito o do diálogo. Xa dixen que houve moitas mesas de traballo onde se fixeron moitas aportacións e, efectivamente, se recolleron aquelas aportacións que lles pareceu ben ao goberno, lóxicamente, os servizos técnicos, pero tamén houve outras moitas que foron rexeitadas. E, como comentei na miña primeira exposición, precisamente o Consello Sectorial e o Consello Escolar Municipal naceu para consensuar pois todas estas decisións da comunidade educativa. Por lo tanto, neste caso, nesta modificación deste regulamento, non se pode decir que houbera consenso. Para haber consenso, tería que haber voto favorable e tería que haber sido aprobado pola unanimidade da comunidade educativa. Por lo menos ese é o que eu entendo por consenso, voto favorable. Por lo tanto, nós, como non conta con ese voto favorable da comunidade educativa que ademais representa as familias de AMES, as familias que usan estes servicios de conciliación, pois non podemos votar a favor desta modificación deste regulamento. Moi ben, moitas gracias. Carlos. Se o servizo existe, é grazas a que o BNG impulsou no seu día, tirando xa un pouco de principios de ciencia política, os servicios públicos sempre son deficitarios. É moi difícil que un servicio público pois teña beneficios, no caso de ter beneficios sería xeñal, pero ao final, cando se fan políticas de esquerda, o que se acaba facendo é invertir en servizos que non teñen ningún tipo de beneficio. E isto dame que pensar un pouco, porque analizando políticamente este consistorio, vemos que hai 3 forzas de esquerda e unha de dereitas. Eso está clarísimo, creo que todos nos denominamos e nos sentimos orgullosos do pensamento que temos. Pero hai que ter en conta que este regulamento vai ser aprobado polos votos do goberno na minoría e cos votos do Partido Popular, mentras que o resto da oposición, que é de esquerdas, non votará a favor deste regulamento. O que deixa ver moi claro que o mellor non é un regulamento moi progresista nin de esquerdas. Isto pode dar a pensar que o mellor o PP de Ames está virando cara ao socialismo, que non o creo, ou que o PSOE de Ames poida que estea tornando cas dereitas. Non o sei. Tamén, como apuntaba a compañeira de Espazo Común, tendo en conta que a comunidade educativa tampouco está a favor, nós non podemos tampouco estar a favor do regulamento. Grazas. Carlos. Sí. Ai, perdón, Oliva, perdón. Como estades voltando ao socialismo xa... Pois, bueno, nesta segunda intervención gustaríame destacar algúns dos artículos que hoxe vamos a aprobar aquí entre o Partido Socialista e o Partido Popular, que tanto vos gusta decir. Pois, entrando así no artículo 5, dentro dos deberes dos usuarios, engádese a obriga de facer un uso responsable, prohibindo usar os 3 servicios de conciliación na súa duración máxima, salvo excepcións aprobadas polo Departamento de Educación e o de Servicios Sociais. Dentro dos tipos de usuario, o artículo 19 bis engade os usuarios extraordinarios. A inclusión de máis tipos de usuarios permite que as familias estar descubertas en caso de múltiples casuísticas, flexibilizando e adaptándose máis á realidade. Dentro dos usuarios por quenda, regulado no artículo 21, recóllense novas casuísticas,
como a posibilidade de traballo a quendas de un dos proxenitores ou a posibilidade de que o servicio pode ser utilizado en caso de custodia compartida. Esta novidade flexibiliza o seu uso e adaptase ás novas circunstancias que cada vez son máis comuns. Dentro do anexo 3, no punto 2, tamén engádese no baremo de selección a suma de puntos por estar, como dixo a concelleira, empadroados todos os membros da unidade familiar se o usuario é un dos proxenitores ou están ou se traballan no concello. Esta novidade parecenos moi importante, xa que fundamentalmente o servizo se financia cos recursos do propio concello. En resumo, trátase do novo regulamento que se configura íntegramente como unha ferramenta real de conciliación e que se adapta moito mellor á realidade e ás múltiples casuísticas que se poden dar, e sempre quedando abertos a futuras modificacións que nos permitan seguir mellorando os nosos servizos de conciliación. Moitas gracias. Moitas gracias, Carmen. Sí, repito que o que se está facendo hoxe aquí é xestionar baixo a responsabilidade política. O fácil sería chegar aquí, non tomar decisións, tomar o camiño fácil e seguir así, como se fixo hasta agora. Ninguén falou de beneficios, simplemente de sostenibilidade. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Aclarar un par de cousas simplemente. Isto, se se aproba e se trae aquí é por responsabilidade, polo que todos e todas queremos que siga mantendo o sistema de conciliación do Concello de Ames. Eu creo que é o obxectivo de todas e de todos os que estamos nesa corporación, sin esquecernos tampouco de todos os alcaldes e concelleiros que estuveron en corporacións anteriores. O servicio de conciliación do Concello de Ames non é un éxito de ninguén, nin a nivel particular, nin a nivel partidista. É un éxito de moitas corporacións que desde que entrou en funcionamento este servicio o viñeron mantendo. Alcaldes de distintos partidos, grupos políticos de distintos partidos. Aquí gustanos moito, cando as cousas funcionan, atribuírnolas, pero cando as cousas non funcionan, despois, deixalas a un lado. Aclarar tamén que queda moi ben este discurso de vamos a apoiálo ou non o apoiamos porque non houve consenso. Recordo que aquí trouxemos unha ordenanza fiscal aprobada por consenso tamén nun Consello Escolar onde votaron a favor e houve dous grupos políticos que decidiron non manter ese consenso tampouco. Co cal ese discurso queda ben, pero non é o real. Está claro que aquí hai uns que teñen que xestionar e que teñen que gobernar e outros que teñen que opoñerse a todo aquilo que, ainda que sexa bo, pois van a seguir opoñéndose. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor? Grupo Socialista, Grupo Popular. Votos en contra? Grupo do BNG e Grupo de Espazo Común. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 6, que é a moción política do Grupo Municipal do BNG de Ames para a implantación de medidas de prevención e resposta fronte ás inundacións. Ten a palabra Escarlata. Moi boa noite a todos e a todas. Efectivamente, traemos dende o BNG unha moción para a implantación de medidas de prevención e resposta fronte aos períodos de inundacións. As recentes inundacións acontecidas en Valencia puxeron de manifesto a vulnerabilidade das zonas urbanas e rurais fronte a eventos meteorolóxicos extremos, cada vez máis frecuentes debido ao cambio climático. Estes fenómenos, lonxe de ser alleos ao noso territorio, tamén afectan de maneira directa ao Concello de Ames, que en múltiples ocasións nos últimos anos sufriu distintos episodios de inundacións que causaron danos materiais, cortes de vías de comunicación e molestias á veciñanza. Sen ir máis lonxe, o pasado 8 de xaneiro, as intensas choivas provocaron asolagamentos en diversas parroquias e núcleos urbanos do municipio, asociados ao desbordamento de ríos e regatos como o Sar e o Tambre, cun insuficiente mantemento das súas marxes. Estes eventos afectan de xeito importante a zonas como Bertamiráns e Milladoiro, onde a urbanización aumentou de xeito considerable a impermeabilización do solo, o que dificulta a evacuación natural da auga. Sumado todo isto á falla de limpeza de cunetas e desaugadoiros. As consecuencias son, maioritariamente, danos en vivendas, comercios, infraestruturas públicas e vías de comunicación. Ademais, os veciños e as veciñas veñen sinalando en repetidas ocasións puntos críticos de acumulación de auga que, aínda sendo coñecidos, carecen de solucións definitivas.
Estas situacións amosan a urxencia de mellorar as infraestruturas de drenaxe, reforzar a prevención e establecer un plan de resposta eficaz ante posibles episodios futuros. A experiencia acumulada e o contexto do cambio climático que incrementa a intensidade e frecuencia das precipitacións extremas obrigan ao Concello de Ames, a pesar de ser un concello catalogado con perigosidade media-baixa e risco medio-baixo, a actuar con determinación, xa que existen áreas con risco potencial significativo de inundación. A protección das persoas, os bens materiais e o patrimonio natural require dun enfoque integral que combine sensibilización, planificación e medidas concretas de prevención e xestión. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Liderar unha estratexia integral que permita minimizar os impactos de posibles inundacións e garantir a seguridade e o benestar da cidadanía, ao tempo que se protexe o entorno natural do municipio, a través de diferentes accións que inclúan, entre outras, campañas de sensibilización e formación cidadá, desenvolvemento de campañas informativas dirixidas á poboación amesá para aumentar a concienciación sobre o risco de inundacións e as medidas de autoprotección, e a colaboración e establecemento de convenios, se fora preciso, coa Xunta de Galicia, a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil ou outras entidades relevantes para desenvolver accións conxuntas e optimizar os recursos dispoñibles, e instar a Xunta de Galicia a fomentar o uso de solucións baseadas na natureza, como a creación de zonas verdes inundables e a restauración das beiras dos ríos. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Co permiso dos compañeros do BNG, quería facer un pequeno inciso para aclararlle ao señor alcalde que a verdade é que a ordenanza fiscal nin siquiera someteron a votación nun consello sectorial, porque viñamos aquí pensando que viñamos a un consello sectorial e ao pedir a acta desa xuntanza, a concelleira me dice que era unha reunión informal da que sí hai unha grabación, pero non hai acta porque non era como tal un consello sectorial. Feita esta aclaración, vamos co corpo da moción. Como ben di esta moción, e como por desgracia podemos comprobar durante este mes en varias ocasións no noso concello, pois non é alleo o problema das inundacións. Vivir nun fermoso val como é o val da Maía, que poidamos disfrutar pois deses ríos, esos regatos, ten as súas cousas boas, como son a paisaxe, as zonas verdes, pero tamén ten aquelas cousas menos boas, como pode ser o ser unha zona potencialmente inundable. Se a isto ademais unimos a existencia de zonas onde se producen acumulacións de auga e tapamos os desaugues, ou a falta de mantemento, de limpeza, de efectos nas construcións, o risco todavía é maior. Polo que non está demais adoptar todas estas medidas preventivas para que se poida dar unha resposta, estas medidas que ademais se establecen nesta moción, e ademais, dende Espacio Común, engadiríamos que habería que ter unha especial sensibilidade en canto á demanda de limpeza dos cauces das ribeiras de río, establecer un operativo que se encargue da limpeza e mantemento da recollida de pluviais, arquetas, sumidoiros, a limpeza dos colectores polas parroquias e nos propios núcleos urbanos e urbanizacións, para paliar na medida do posible os efectos destes fenómenos meteorolóxicos adversos como os que vivimos durante este mes. Moi ben, moitas gracias. Grupo Popular, Pablo. Boa noite a todas e a todos. Como xa expuxeron os proponentes da moción na exposición de motivos, a finalidade desta moción é para implantar medidas de prevención para fronte ás inundacións no Concello de Ames. Estamos totalmente de acordo con que se adopten medidas no Concello de Ames e aos organismos que lle corresponda para levar a cabo esta prevención. De feito, o Partido Popular, como vostedes saben, sempre estivo loitando contra as inundacións, especialmente en Bertamiráns. É certo que falades aquí de que hai inundacións en Milladoiro, a nós non nos consta que recentemente houvese ninguna inundación en Milladoiro, se non lo pode aclarar, agradecémoslo. Pero volvendo ao tema das inundacións últimas que sí que houve no noso Concello, especialmente en Bertamiráns, de feito, como vostedes saberán, no ano 2003, cando gobernaba o Partido Popular neste Concello, levouse a cabo unha obra hidráulica importante neste municipio, como foi a construción do paseo fluvial para evitar precisamente estas inundacións. Por ese motivo, tamén o Partido Popular
pediu nos orzamentos do ano 2024, nas achegas ao POS, en diversas ocasións, que se invista no paseo fluvial para mantelo en bo estado como un espacio de lecer e tamén como un espacio que cumpla a súa función, que é a de evitar asolagamentos de agua no núcleo de Bertamiráns. Despois, no resto do que piden, estamos, en definitiva, en acordo, porque tampouco piden gran cousa. O que sí, si nos podesen explicar por que piden aquí a colaboración coa Confederación Hidrográfica do Miño Sil, que non nos quedou suficientemente claro, poderíamos aprobar esta moción se nos quedan estas respostas claras. Moi ben, moitas gracias, Gustavo. Boas noites a todos e todos. Primeiro, indicarlle que o Goberno vai apoiar esta moción. Estamos totalmente de acordo. Estamos totalmente de acordo por moitas cuestións. A primeira, porque este Goberno en maio de 2024 presentou a solicitud dun PERTE. Un PERTE que foi concedido, concretamente 1.131.000 euros, no que máis de 160.000 euros están pensados para inundacións. Concretamente, 5 actuacións. Son máis actuacións, pero directas con inundacións son 5 actuacións. O estudio de inundabilidade, o Plan Municipal de Protección Civil Riesgo de Inundacións ou estacións de control de niveis de cauces de ríos. Actuacións estas tres que son máis de 96.000 euros incluídas neste PERTE, como dixen antes. Pero tamén ten outras actuacións indirectas, como é a detención e reducción de infiltracións de augas blancas en saneamento, que ainda que parece que isto non influye nas inundacións, é verdade que cando os tubos entran ou colapsan pola cantidad de auga blanca que lle entra, produce inundamentos na zona onde salen estas augas porque as volve para atrás, ou o estudio para a xestión de augas pluviais. En total, como dixen, son máis de 160.000 euros, máis do 10% deste PERTE, a pesar de todo isto, de que estamos nun risco medio baixo e que non é obrigatorio este plan de actuación municipal. Por lo tanto, este Goberno en minoría se anticipou 8 meses a esta moción. A parte deso, podo falar das 78 veces que estuvo o camión de limpieza no Concello, onde temos un listado de limpieza de saneamentos e abastecementos. Podemos falar de distintas actuacións que leva facendo a brigada en outras de limpieza, pero, é certo, moitas veces non chegamos a todo, sin duda, e hai que seguir traballando en isto. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. En primeiro lugar, Pablo, comentarlle que na rúa Rosalía de Castro, no Milladoiro, hai moitísimos problemas en algún que outro garaxe. Na rúa do Rego, no Milladoiro, tamén. Entón, quizáis que non están moi atentos ao que transmiten os veciños e as veciñas, porque esos dous exemplos só falando con moi pouquiña xente. Entón, eso por un lado. Polo outro, mire, simplemente, Pablo, poñendo en Google, mira que sinxeliño, para que vexa que a verdade é que establecer convenios non é nada tan extraño con esta entidade. Confederación Hidrográfica do Miño Sil é a entidade responsable da xestión e prevención das inundacións na súa demarcación, que inclúe Bertamiráns, no Concello de Ames. Polo tanto, non sei en onde ve a extrañeza a vostede, parece que é con Cáritas ou algo así, pois a verdade é que creo que ten unha relación bastante directa, non sei por que lle sorprendía, e me sorprende que ni sequera o meteran Google, a verdade é que me deixa bastante asombrada. E despois a Gustavo decirle que efectivamente somos conscientes do traballo que está a facer e que leva facendo dende os últimos anos o Goberno en materia de prevención de inundación, sen ir máis longe a última actuación no ano 2013 do medidor de caudal que se fixo aquí no paseo, 2023, aquí no paseo fluvial, pero como pudemos comprobar aínda esta fin de semana, pois todo o que se está facendo é realmente insuficiente, non? Podería traer moitísimas fotos e moitísimos vídeos de todo o que foi o noso Concello e as diferentes parroquias durante esta fin de semana. A verdade é que tiña, moitísimas cousas, non? Que para falar do que provoca todas estas cuestións, pero eu creo que o máis importante é centrarse nos principais eixos de actuación e sí que é certo que as administracións públicas, a estatal e a autonómica,
son as que teñen que poñer en marcha todo relacionado coa ordenación do territorio e vemos que é necesario blindar e respetar as zonas inundables, cousa que non se está a facer. Hai unha normativa dos plans de xestión do risco de inundación que debera de incluírse de maneira explícita nos plans xerais municipais de ordenación urbana que non se está aplicando, devolver o espazo ao río que se lle está quitando e é parte do problema que estamos a ter no noso Concello e en xeral en todo o país. E despois algo que me parece moi importante de cara ás obras que se acometen no noso Concello é necesario implantar sistemas de drenaxe urbano sostible. Todo este tipo de medidas abarcan un amplo abano, son medidas naturais de retención de auga, en este caso aplícanse a entornos urbanos. Trátase de distintas actuacións destinadas a reducir os danos das inundacións, superficies filtrantes, solos drenantes, estanques e xardíns inundables ou incremento sustancial das superficies vexetadas. Entón, o que vemos é que se fai xustamente o contrario, ao final coas infraestructuras e as vivendas e demais, o que facemos é perder a capacidade de infiltración do chan, impermeabilizalo e que despois ocurra o que pasou, sen ir máis lonxe, como decía antes, esta fin de semana e a carón da Amendoa Central, na zona que ven de Travesía da Peregrina, que era unha zona que antes non se inundaba e agora, moi seguramente derivado da actuación da Amendoa Central, pois tiña un asolagamento importante. E despois creo que é moi importante tamén, eu non quixen desglosar na moción para deixar lóxicamente a decisión ao Goberno de como abarcar esta necesidade deste plan integral, pero para que despois a veces se diga que non propoñemos, pois eu creo que tamén é necesario, fundamental, contar coa cidadanía desenrolando programas de educación, de comunicación social e de capacitación que permitan modificar a percepción pública relacionada cos ríos e o papel das enchentas, na certeza de que só unha sociedade ben informada apoiará unha xestión adecuada dos territorios fluviais. E, por último, comentar, eu en varias ocasións escoiteille o alcalde falar de que se estaba traballando nunha actualización do Pexón, que é do ano 2002, e eu non sei se se está traballando en iso ou se non. Creo que sí que sería importante ter un novo plan xeral de ordenación en Ames e creo importantísimo ter en conta todo isto do que estamos a falar, se se está a traballar nese Pexón e respetar e blindar todo relacionado coa cartografía das zonas inundables. Nada máis. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa. Como dixen na anterior intervención, todas as medidas de prevención que se poidan tomar serán benvidas e ademais son necesarias. Moitas gracias. Pablo. Boa noite a todos outra vez. Chámame a atención que o Bloque Nacionalista Galego, un partido que nas súas siglas leva a palabra nacionalista, que se define como nacionalista, descoñeza as competencias que ten a Comunidade Autónoma de Galicia. A Comunidade Autónoma de Galicia ten un estatuto de autonomía e dentro dese estatuto de autonomía pode buscar en Google, que tamén ten acceso ao Estatuto de Autonomía publicado no Diario Oficial e no Boletín Oficial do Estado, aparece a competencia que ten a Comunidade Autónoma en augas interiores. A Confederación Hidrográfica do Miño Sil ten competencia na demarcación hidrográfica do Miño Sil. Ames atópase dentro da demarcación hidrográfica Galicia-Costa. A competencia que ten, quen ten a competencia, por favor, non a interrumpín, quen ten a competencia do organismo de Cuenca dentro da demarcación Galicia-Costa non é a Confederación Hidrográfica Miño-Sil. A Confederación Hidrográfica Miño-Sil ten competencia precisamente na demarcación hidrográfica Miño-Sil, e tamén na Comunidade de Castela e León e na Comunidade do Principado de Asturias. Por lo tanto, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil en Ames pinta máis ben pouquiño. Por eso, se retiran esa palabra da moción, nos apoiaremos, así non, pois non a poderemos apoiar. Xa lle digo, pode buscar en Google, que está ben mirar en Google, pero é o que pasa cando algúns partidos solamente miran en Google e guíanse solamente polas redes sociais, que ao mellor perden un pouco a perspectiva do que realmente son os feitos e do que verdade se pode debater e do que non. Moitas gracias. Moitas gracias, Gustavo.
Por moi boas outra vez a todas e todos, volvo a decir, 8 meses antes presentamos un PERTE onde 160.000 euros iban dedicados a temas de inundacións. 96.000 euros directamente para inundacións. Escarlata, os datos que deches, por exemplo, Rosalía de Castro, na obra nacional 550, a EPRE, a empresa municipal de aguas, está facendo traballos en conxunto ca empresa que está realizando as obras para facer separativas de augas, porque Rosalía de Castro, aínda que ten separativas de augas, prácticamente todos os edificios están conectados a fecales. Están facendo obras de separativa. O edificio que se inunda, se é o que conozco eu, non ten nada que ver que sea un problema, digamos, entre comillas, municipal. Teñen as arquetas mal conectadas, filtran agua por debaixo dos tubaxes de recollida, se é o que coñezco eu. O que está facendo é que está arrastrando terra por debaixo dos tubos e estás incluso desfacendo a acera. Xa estuvamos falando tanto Vítor como eu ca xencia que lle leva o edificio. En Rúa do Rego, algo parecido. Eu falo do que eu conozco. Non sei se vos conocedes outro que eu non teña conhecimento. Rúa do Rego. Hai unha parcela que está sin construir, que ten unha especie de regato que pasa polo medio e dá un edificio. É iso que falades. Non ten os tapóns postos dos muros. Hai uns tapóns que se levan nos muros, que cando se fai a obra para que precisamente salga agua, que cando se acaba a obra hai que tapalos. Se veo as fotos vería que lle entraba agua por eses tapóns. Pois hai fotos. En canto a almenda central, totalmente en desacordo co que acaba de dicir. De feito, se non estuvera limpio, cando para de chover, non tarda unha hora en desaguar. Voulle contar que pasou na almenda central onde foi esta referencia. Rúa Arrocheiro, onde está o lavadero. Os arrastes que viñan desde a zona de arriba de Castrigo taponaron a saída da auga onde o lavadero. Que fixo? Que subeu de nivel, subeu ás fincas e ao subir de nivel arrastrou toda a auga hacia a zona da almenda central. Se non me cree, pode usted falar ca policía local. É pouco máis que decir. A autorización de Pexón, aí estamos traballando, e volvo a decir, o Goberno vai apoiar esta moción. Moi ben, moitas gracias, Escarlata. Nada, por último, aclararlle a Pablo a diferencia, xa sei que pertence á Bacía, que se denomina así Galicia Costa, vale, a nosa zona, sei, no, está na web da Xunta de Galicia, pode velo, denomínase así en galego Bacía, Galicia Costa. En todo caso, o que vexo que non distingue é competencia con colaboración, e a Confederación Hidrográfica si pode colaborar co Concello de Ames, non por competencia como tal. En todo caso, se a única peculiaridade e o que ten que encadir a moción non me importa retiralo. Entendo que o convenio máis importante o hai que establecer con Augas de Galicia, por supuesto, e non me importa retiralo en absoluto, así que non te preocupes que sin problema. E despois, Gustavo, decía dos garaxes, porque nos chegaron esas caixas, pero non como reproche de que o Goberno non estivera facendo, de feito é que lle podría decir moitos máis garaxes. En Rueiro, esta fin de semana houve moitísimos problemas, quero decir, non estou buscando culpabilidades. Sí, na Rúa Rueiro houve moitísimos problemas esta fin de semana. Eu quitei un coche dun garaxe. Bueno, entón, simplemente estou dicindo que se actúe do xeito que creo que se debe de ir paliando. E tenme que permitir, Gustavo, que lóxicamente agradezcolle moito o apoio á moción e cando me di que se seguirá traballando dun xeito serio e riguroso, non me podo desquecer do pasado pleno, cando se lle adiantaba unha problemática que hubo na ponte de Loureiros, cando dixo que non pasaba nada, que esa tubaxe, que a auga que iba a drenar dun lado ao outro da carretera, e foi insólito que aconteceu cos desbordamentos destes días. Gustavo, por favor, está Escarlata no turno de palabra. Bueno, eu ou estou tola ou... Pero, bueno, en todo caso, que resumindo, moitas grazas a todos os grupos polo apoio da moción. Moi ben, moitas gracias. Entendo, polo tanto, que vamos a votar a moción quitando o texto de Confederación Miño-Sil. Vale. Perfecto. Entonces, procedemos ao voto da moción. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Rogos, Luisa? Partido Popular? 3. Vale.
O meu rogo é, como xa fixen en outras ocasións, que por favor se contesten os escritos presentados e que se favorezca o traballo que realizamos desde a oposición. Temos un escrito do día 7 do 10 solicitando acceso a un expediente, outro escrito do 12 reiterado a mediados deste mes solicitando tamén información sobre o polígono industrial que se vai facer en Bertamiráns, outro escrito de xaneiro onde se solicita diversa información ao Departamento de Tráfico e todos estes escritos siguen sin contestar. Moi ben, moitas gracias. Carlos? Quería rogar ao Goberno que o próximo Nadal ou calquera outro evento que se celebre, sobre todo se hai crianzas polo medio, que o tren turístico ou calquera altofalante que teña música do Concello teña panxoliñas en galego, se non poden ser, polo menos que non sexan cancións con letras machistas. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Rosalía? Sí, boa noite a todos e a todas. O meu rogo para a Concellería de Deportes é se no pabellón de Bertamiráns sería posible pintar as raias do aparcamento, porque a verdade é que a día de hoxe pois casi non se ven, entón facilitaría o aparcamento nesa ubicación. Vale, gracias. Alexandre? Boa noite. O meu rogo sobre o peche da aula de estudo do Milladoiro. Entendemos que as obras son necesarias e as apoiamos. De feito, cando a compañeira de actividade era responsable da área, era unha proposta súa, pero coinciden xusto as obras que en épocas de exame, entón rogamos que a próxima vez haxa máis previsión. Obrigado. Moitas gracias. Escarlata? Eu rogo que, por favor, se aplique unha solución temporal, tal e como demanda a cidadanía, as deficiencias na rede de saneamento que levan correntes de auga ao colexio de Ventín e que causan tantas molestias. Xa sei que o Concello cifra en 3 millóns a reforma integral que subsanaría o problema, pero, bueno, as familias demandan un arranxo temporal e iso é o que rogamos. Moi ben, moitas gracias. Nati? Boa tarde de novo. Nada, o meu rogo iba a ser para Gustavo, pero as fochancas do Milladoiro seguirán aí o mes que ven. Non sei se é para o alcalde ou para o concelleiro de Medio Ambiente. Vendo un pouco os compañeros do PP a cantidad de folios que tendes e como o alcalde responsable de informática e de Medio Ambiente o Concello de Medio Ambiente, creo que deberíamos empezar a revisar, eu que fun tamén un pouco responsable da área de informática, pois, bueno, deberíamos empezar a revisar en plena era da administración electrónica que imprimimos en que non, porque non sei se é necesario traer aquí a Biblia de Crete, porque non me parece normal, de verdad, vervos en un pleno que creo que temos 4 puntos dos máis pequenos do ano, que teñades eso, non me quero imaginar cando temos plenos máis grandes e que non veo da piscina, que era, vamos, unha cantidad de documentación. Vexo todas as mesas aquí, máis ou menos, todos temos documentación, pero como a vos, ninguna. Entonces, por favor, o medio ambiente é importante para todos, vale? Moitas gracias. Ana? Boas noites a todos. Primeiro rogamos que atendan a petición de cambio de luces que están estropeadas, fundidas, que se causou o temporal de novembro na Tarroira. Eran 2 luces que se comunicou que estaban estropeadas e siguen sin funcionar. Tamén uns espellos que se colocaron no cruce que vai o camiño Rosalía coa AC205. Nese cruce había 2 espellos, repuxéronse porque estaban rotos, pero só se repuxo outro non se repuxo, e o que se puxo está mal situado. E tamén uns enganches nos contenedores da condominia que xa hai tempo que se fixo a petición e siguen sin colocarse. Gracias. Bueno, moitas gracias. Pasamos ahora ás preguntas. 2 preguntas, ti? A ver, que se van a anotar entonces. A ver. 3, Ana. No, pregunta ninguna. Yo pregunto ninguna. A ver, Ana, 1. Oliva, 2. Pablo, 2, 3, 4, 5. No, unha, Ana, 1. Ninguna. Vale. Luisa.
A miña pregunta é a seguinte. Bueno, no pleno de novembro de 2023 acudiu ao pleno, valga a redundancia, unha veciña solicitando unha parada de autobús a unha marquesina en Raíces, por parte da alcaldía, dixoselle que non habería ningún problema, que fixera unha recollida de asignaturas, cousa que fixo e ademais enviou. E entón a pregunta é se se fixo algunha actuación respecto a este tema, se se solicitou esa parada, se se está tramitando. Víctor, respondeu. Se trasladou eso como forma parte do transporte metropolitano, que son os que fixasen as paradas, nunha reunión ademais recente que houve ca directora xeral, se lle transmiteu esa solicitude, entre outras moitas que había, pero ademais esta hora estamos elaborando un documento, un escrito para volver a mandarlle á directora xeral con todo o que falamos, no cal se vai a volver a incluir esta solicitude. Nati? A miña pregunta é sobre o Centro Multifuncional do Milladoiro. Non sei se está previsto a facer medidas de protección para garantir a seguridade, porque ahora estes días con todo este vendaval se moveron algúns valados do alrededor e está un pouco aberto e, bueno, un pouco para a protección do edificio e tamén das persoas que por ali pasean a menudo. Se falou xa cunha empresa para que peche ben a valla, que poña ben as vallas e as asegure. Escarlata? Eu tamén indo un pouquiño para atrás, en novembro do ano a miña pregunta vai dirixida a Susana como concelleira responsable da EDUSI. No pleno de novembro do ano 2023, non do 24, no 23, eu preguntaba por todas as deficiencias e as problemáticas que estaba tendo o proxecto da Amendoa Central. Fixen unha serie de puntualizacións e mesmo acompañei de fotografías. Nese momento, cando lle preguntei a Susana que estaba, concretamente, dixen que ten pensado facer o goberno respecto de todas as deficiencias, díxome que había que esperar a que a obra se entregara e despois que habería que facer o que tocase, non? Entón, a miña pregunta é que se fixo, tocou facer algo, non tocou, pedíronse de responsabilidades á empresa polas cousas que están mal feitas, non? Pois, bueno, quixera saber un pouquiño como está eso. Se non lle importa, vai a contestar Gustavo, concelleiro de Obras, porque está en contacto coa empresa. Vale. A ver, pois para informarche, Escarlata, tuvemos varias reunións ca empresa, a última esta mesma semana, martes, se non me equivoco, donde, unha vez despois de pelear e de decirle que é verdad, hai máis partes da obra mal executadas e outras que estaban ben, pero estáse demostrando que executaron mal e se está desfacendo. En principio, a data que me dá a empresa é que o día 10 estarán aquí para reparar esas deficiencias. Se me deixes complementar unha información, de todas formas informarle a todos que agora mesmo está retido o aval que xa solicitaron e o aval que presentaron está retido ata que non fagan os arranxos que teñen que facer. Alexandre? Boa noite de novo. A miña pregunta é ao concelleiro de Obras. Precisamente el falou das augas brancas e como volvían para atrás, e este é o caso que pasa na Rúa da Fieira, indo cara a Carballido, hai un socavón ali, e este viernes que choveu abundantemente, os veciños chamáronos e o edificio número 2 da Rúa Fieira tiña no garaxe inundado e iso, a pesar de que está en alto, como lle entra a auga para atrás, tiña como 10 centímetros de auga en todo o garaxe. Entón, se se vai a reparar o socavón que hai na Rúa Fieira, indo cara a Carballido. Obrigado. Escarlata, agora sí, aquí estaba, tiña encendido o teu e estaba... Alexandre, a ver, contoche que pasa nese edificio. Efectivamente, hai un socavón que producen as augas que veñen, digamos, da zona alta e chegan a esa carretera. Aí vamos a complementar, hai un pase de augas, vamos a complementar outro pase de auga porque cada vez ven máis auga por ali. Que pasa no edificio? Ese edificio non ten bombeo, ten unha línea, un tubo, digamos, metido pola carretera, pola cuneta máis ou menos dunha longitude de 50 metros ou máis, así a ollo, que a auga saca por gravedade. Cos arrastres que produce a auga da zona de arriba, ese tubo túpeselle sempre, pero é un tubo propiedade do edificio, teñen que mantelo eles, non é unha cuneta nosa, nin tubo nosa, nin nada. Claro, cando se lle tupe, sale por gravedade, non teñen bombeo, e a auga volve para atrás. De todas formas, cando nos avisan,
teño que dicir que ali estuvemos ca Apple, antes con Espina del Fin, pero agora ca Apple, limpiándolle e sacándolle a auga de dentro, pero eu creo que a solución que vamos a propoñer agora é máis, vamos a facerlle un codo para que a terra non lle entre de frente polo tubo, a ver se podemos que polo menos non tupa tanto, porque a verdade é que ahora mismo está colmatado de todo. Moi ben, moitas gracias, Rosalía. Sí, boas outra vez. Ben, a miña pregunta é, bueno, dame igual que me conteste se a Concelleira de Educación ou Javi, que creo que é a persoa que está representando o Concello nese Consello Escolar, é que dado que hoxe o Consello Escolar que había no IES de Ames para a proposta de cambio de horario lectivo coincidía con este pleno, quería saber se desde o Concello se lle trasladou a postura do Concello e no caso de trasladarlle que cal foi. Esa votación ao final foi suspendida porque non chegaron a acordo dentro do propio claustro. A postura do Concello por ahora, bueno, está por determinar tamén. Nos temos que valorar e falar con todas as partes. Bueno, moitas gracias, Carlos. No último pleno, antes de que daran comezo as obras da humanización do Milladoiro, preguntei se habería algún plan para evitar os atascos que se ian producir a consecuencia das obras. E contestouseme que xa se falara coa Policía Local para implementar un plan con eles para mover o tráfico. Agora eu pregunto de novo se para cando rematen as obras da humanización o Concello ten algunha medida pensada, como por exemplo liberar a P9, como levamos reclamando nos tantos anos, ou algunha outra alternativa, porque estamos vendo que en canto se corten todos os carrís da avenida, vaise colapsar e os coches non teñen por onde pasar. Grazas. Como todas e todos sabemos, a maioría dos atascos que se forman no Milladoiro non son producidos polos veciños e as veciñas que viven no Milladoiro, senón co coches, vehículos que cruzan o Milladoiro nun ou noutro sentido. Lóxicamente, nós tamén queremos, e así o levamos reclamado, incluso eu personalmente nunha carta que lle mandei ao Ministro de Transportes e Infraestructuras, solicitando a liberalización da AP9, pero de entrada polo menos do tramo que vai de Padrón a Santiago. E neso estamos traballando, co apoio ademais agora que se foron sumando doutros concellos da contorna e incluso doutras comarcas distintas á nosa. Existir xa existe unha circunvalación que é a de Galanas a Pardiñas, que ademais agora mesmo, pois os obstáculos que se vían ou problemas que se vían antes por parte da Xunta de Galicia, porque era unha autovía con peaxe encuberto, agora mesmo carece dese peaxe porque a Xunta de Galicia pois mercou a titularidade, ou colleu a titularidade directa, co cal os desvíos van a estar por aí, pero o problema non é a humanización, o problema é estar traballando xa máis para diante da humanización, non agora mesmo. Eu creo que temos a visión un pouquiño curta agora mesmo do que hai, que si hai que solucionar e, ademais, tal como dixemos, se vai a reforzar a señalización para agora mesmo durante as obras, porque os datos que temos é que durante as obras non son moitos os vehículos que decidiron coller esas vías alternativas e o que estamos intentando é que si as collan. Por iso se falou con Fomento para que reforce a señalización, para que os vehículos vayan por Galanas, Pardiñas e a autovía, e neso estamos. E no futuro, esa é a vía alternativa que hai coa liberalización da AP9, pero tamén eu recordo que o que temos que empezar a pensar é no futuro. E poñolle un exemplo. Agora mesmo hai un suelo en Milladoiro, que é o S16, que ten a posibilidade para urbanizar máis de 900 vivendas, donde é un solo, ademais, que hai interese xa por parte de promotores para facer aí edificios. Si 900 vivendas lle botamos a unha media de 2 ou 3 personas, vemos a capacidade de crecemento que ten Milladoiro, co cal hai que empezar a buscar alternativas, non só para a humanización, sino outras alternativas novas. Moitas gracias. Se non hai máis cousas, damos por concluído... Perdón. Pablo. Boas noites outra vez. Esta é unha pregunta que se registrou por escrito pasado 15 de xaneiro. Léela ti. Perdona, léela ti, se non te importa. A pregunta que se registrou pasado 15 de xaneiro era en relación ao decreto de alcaldía número 4075 do ano 2024, de 13 de decembro,
no que se adxudicou a unha empresa ao contrato de servicio para a valoración económica do Pazo de Leborans en Trasmonte a efectos de estudiar a súa posible adquisición. Por elo, o que se solicita é coñecer a canto ascende a tasación realizada. Lembremos que a duración do contrato era dun mes, polo tanto xa tivo que ser entregado a tasación. A primeira pregunta era a canto ascendía a tasación realizada pola empresa adxudicataria, a segunda, a que fin se pretende adicar o Pazo de Leborans de chegar a adquirirse, e a terceira, con que recursos se pretende levar a cabo a adquisición do Pazo de Leborans. Pois mira, a tasación que chegou a finais do mes pasado, a finais de ano, ten un valor de tasación de 1.300.838,67 euros. Lembro que o precio de venta é de 1.300.000 sin IVA, e, lóxicamente, igual que o valor de tasación. A que fins? Pois, lóxicamente, sería para recuperar patrimonio. Se o Concello, ao final, chegase a adquirir o Pazo, sería para incrementar o patrimonio municipal e, sobre todo, o patrimonio cultural deste Concello e dedicalo ao ámbito cultural. Os recursos, pois, sería con fondos propios e tamén con axuda de outras administracións. Oliva? A miña pregunta, non sei se é para o alcalde, para o concelleiro de urbanismo ou o concelleiro de obras. É pola solicitud, que é un escrito que presentamos para a solicitud de información sobre a futura comisión para o seguimento de obras da munición do Milladoiro, que nun dos puntos, non lo contestáchedes, tamén é certo que foi o 22 o que presentamos, pero nun dos puntos preguntábamos coñecer o número de membros que conformarán a futura comisión de seguimento anunciada o lunes pasado. Sabemos que mañá ás 12:30 na Casa da Cultura hai a haber unha reunión, pois nos gustaría saber se nos podes contestar a esta pregunta. Se non me equivoco, 15 membros somos. Pero quenes? Quen vai conformar a futura comisión de seguimento? É que os números non sei. Estamos 3 do Goberno, Concelleiro de Obras, Concelleiro de Urbanismo e eu mesmo. Están representantes 3 membros da veciñanza e as plataformas de Milladoiro. Está representantes das asociacións de empresarios e despois están os representantes que veñen da administración, o delegado do Goberno, o delegado de Fomento en Galicia, representante da empresa e o representante da Dirección de Obra. A segunda pregunta é para Gustavo, para o Concelleiro de Obras, é polas obras da Igrexa de Bituído, que, o fin de semana de Reis, como todos sabemos, inundouse, estuvechedes por ali, intentaste de solucionar, pero, a semana pasada, que pasou o domingo, houve moitos veciños que, viñeron a falarnos. Gustaríamos saber se tedes algunha solución definitiva, se vos puxechedes en contacto coa Diputación para solucionar o problema do tubo, porque, ao final, todo colabora, todo axuda. É certo que estuvemos non só ese día, sino varias veces mirando posibles actuacións para facer ali. Hoxe pola mañá fixemos unha, tapamos a entrada de augas, digamos, da cuneta do lado dereito ao lado izquierdo e desviamos a salida de augas do tubo por unha canalización nova que fixemos a rejillas. Esperemos que funcione, vamos a ver que fai. Sobre todo, o importante é sacarlle agua da igrexa e cuidado co muro que non caiga. Mira, agora sí que non hai ninguna... Ana, non tens ninguna pregunta, seguro? Bueno, pois moi ben, moitas gracias e boa fin de semana.